Bueno, pois aí o escoitastes, o prezo medio dun enterro en Galicia son uns 4.000 euros, eso o prezo medio, pero dende logo, como en todos os eventos, canto máis poñamos, máis sube o prezo. E dende logo hoxe nos quedamos impactados con estas imaxes que estades vendo, porque dende logo o despregue podería parecer o dunha boda, pero aí vedes que é un enterro con todo o luxo de detalles, mirade para aí, alfombras vermellas, estamos falando de corredores, incluso con centros, con coroas, de xente, cada unha ca súa silla aí para deleitarse nese derradeiro adeus á persoa falecida. Estamos falando tamén de enterros incluso con pantallas grandes, con proxectores, nos que dende calquer punto do sitio no que estés nese enterro podes exactamente ver o que está a pasar, por onde está a pasar ese cada leito e todo o que está dicindo, por exemplo, o sacerdote ou os familiares máis íntimos desa persoa falecida. Estamos falando de enterros, dende logo, de luxo, estamos falando de que tamén se transmiten pola internet, Espiño, porque moito ollo, novos enterros que poden velos calquer familiar dende calquer punto do planeta. Isto están pensados precisamente, Rocío, para que a nova tecnoloxía permita que todo o mundo poida estar presente. Temos exemplos, por exemplo, enterros en avión e xente mirando dende México, en directo, como vai a cerimonia. Estas imaxes son de Galicia, e xa vedes que, ademais da internet, ademais das pantallas gigantes, esta alfombra vermella para entrar o cada leito, as mellores flores do mercado e, atención, ata teñen preparados paraugas por se nun momento dado se bota a chover. Ollo, que está todo tan pensado que ata hai azafaifas e azafaifos de funeral. Que tal? Moi boas, unha aperta. Mira unha cousa, ti xa cando estabas no lugar, xa te dedicabas a isto dos... Sí. Tamén, Sí, xa levo, pois, como uns 15 anos neste sector. Pois o meu traballo consiste en, no momento en que a persona falece, me chama, un pouco, pois, preguntarlle á familia, intentas, pois, adaptarte un pouco, coñecer a persoa, que che falen un pouco desa persoa, que che describan e que sería o que lle gustaría, non? Porque ao final, pois, é unha etapa máis da vida. Estamos nunha terra onde realmente pois, o emigrante ten moita cabida. E iso, pois, lógicamente, dá moita posibilidade de que poidan estes momentos estando vendo este enterro. E incluso ampliamos cando o tamaño da igrexa, da capilla, non é a suficiente para a aglomeración de xente que atende. Facemos pois, unha pantalla exterior. E nesta zona sí que é habitual a figura da azafata, sí. A ver, o papel é simbólico, axudar, servicio á familia, no que lle poidamos axudar, e nada máis. Cuqui, este en concreto, que vos pediron? Como vai ser? Era unha persona xoven, unha persona moi apreciada, con moitos coñecidos, e a familia, pois, quería algo sinxelo, pero a veces, pois, que fora bonito, non? A alfombra ven dende alá, dende a entrada, percorre todo o pasillo, máis ou menos o tamaño que ten o que o pasillo e a dimensión que ocupa según a cantidad de flores que haxa, pois as vamos colocando. Mira unha cousa, ti algunha vez viras este despregamento, a alfombra vermella, isto é espectacular, Nunca lo vi isto. Ainda vou ir á casa de a muller, a ver se quere vir ver. Estamos intentando que facer un cambio máis importante que sería no final, no propio nicho, pois levar música tamén. E eu me gusta facelo por o momento de silencio. Ese silencio que normalmente cando acuden a un acto de enterramento nun nicho, pois parece que todo o mundo está falando. Creo que ese acto con música fainos ser diferente, fainos ser, pois, digamos, de recoller un silencio. Chamoume a atención o dos paraugas, isto en Galicia é boa idea. Hoxe quizáis non, pero é boa idea isto, Sí, bueno, pois foi unha idea do noso jefe de Perdiz, pois tamén utilizamos abanicos para o verán. Normalmente un enterro normal, depende dos elementos que leve, están nos 4.500 euros a 5.000, isto, lóxicamente, o streaming, todas as carpas suben un precio, e pois tamén a cantidad de flor que leve, pois se os costes poden subir superior incluso aos 15.000 e 20.000 euros, lóxicamente son gastos que se van acumulando,